O fin de semana a ese de Chantada afronta un partido moi importante para evitar o descenso. Se ben é certo que os de Bateiro atópanse no medio da táboa, o elevado número de arrastres que se poden dar en ambos casos fan que a permanencia non este garantida. Será un partido moi difícil, xa que os chantadinos non se atopan ao 100% físicamente. Estános costando acabar a tempada, físicamente estamos un pouquiño faltos de profundidade, estamos moi pesados. Faltanos un puntiño de velocidade que a estas alturas de temporada pois veríanos moi ben para competir. De feito, pois os partidos estamos los tirando en accións moi puntuais, estamos caendo por resultados moi apretados e esperamos este domingo pois cambiar a dinámica e poder quedarnos cos 3 puntos que nos deixa unha tranquilidade matemática de cara á permanencia. Eu a xente vexo a metida adestrando, pero nesta fase da temporada os equipos xoganse moito, os equipos que van por arriba, os equipos que van por abaixo, teñen un puntiño de velocidade máis que nós, eso marca as diferencias. O Chantada, que suma un triunfo nos últimos 11 encontros, recibe o domingo ás 6 o Soneira, equipo que marcaría o descenso na xornada actual. Os chantadinos avantaxan o seu rival en 7 puntos, polo que de ganar darían un paso definitivo de cara á salvación, pero de perder quedarían nunha situación de incertidume. O Chantada vai de 10º na táboa con 44 puntos. De 33 partidos gañou 12, empatou 8 e perdeu 13. 48 goles a favor e 53 en contra.